O Concello de Rianxo desenvolverá numerosas actuacións ao longo do ano. Entre elas destacan as reformas do Centro Cultural de Taragoña e do Arquivo Municipal. O 2022 traerá novas melloras no Concello de Rianxo. Xa está en marcha de novo a reforma do Colexio Brea Segade, que fora anulada porque a empresa renunciou polo prezo. E hai outras actuacións que están propostas ou a piques de comezar. Unha obra tamén importante a reforma do Centro Cultural de Taragoña con instalación de ascensor para darlle accesibilidade. Unha obra tamén de creación de 4 zonas de parques infantís en 4 lugares fora de Rianxo, en 4 aldeas das parroquias. De memoria creo que é na zona da Torre, en Buía, en Brión e no propio Quintáns, as rentes da escola infantil. Tamén se desenvolverán varios asfaltados en diferentes puntos do concello. Ademais, o alcalde agarda que Rianxo recupere a súa normalidade na avenida de Ribeira antes do verán. Nos baixos dunha instalación que temos adicional ao propio Concello para a creación dun arquivo que é moi necesario para incorporar todo o material de traballo de todos estes anos da Administración. Estamos pendentes de algún permiso da Diputación e da Xunta para sacar a licitación tamén de Pousada, outra obra importante tamén de saneamento dunha primeira fase de Pousada, tamén 220, 230.000 euros, e outra das obras que está tamén pendente do seu traballo.